Ese é o seu Carlos, o amor da súa vida. Están preparando a grabación dunha reportaxe na casa de Mera. E falamos entre os dous ou... Ti pensas que o que noticia realmente é isto, mira que pinta tens. Carai, unha maravilla, Estades grabando? Ah, sí, Xa metín a pata, non? Teñen unha pinta... Queres aprender, Quero aprender, a ver se che quito o sitio, pero ti non intentes quitarme o meu, Non sei, se sabes que cantar, canto moi ben. E a rosa así contestou mirando pro mar. Quen perde o seu corazón non pode cantar. Ana Quiro mercou unha casa en Mera no 79. Para ir de Coruña a Mera había que pasar por Santa Cruz. Ana viu o letreiro dun restaurante que se chamaba Labrador e o resto fixo o destino. Un día parei a cenar e atendeume el e díxome, que quere cenar? E dixen, pois a verdade é que non teño fame, pois voulle preparar un rape á plancha que vai chupar os dedos. Bueno, foi pa dentro, preparou o rape, serviumo, empezamos a falar, el de pé, eu comendo sentada. Chegou un momento que a min xa atender o plato, atendelo a el tan alto, digo, séntate, porque é moi incómodo falar así, non? Sentouse, empezamos a falar, entereime que era solteiro, que nunca estivera casado, xa me empezou a gustar. Na verdad que despois xa me gustaba o cociñeiro máis co rape. E dicía eu, si cociña tan ben, como fará outras cousas? A ver se cho podo explicar para que me entendas. Cando Carlos me dou o primeiro bico, o primeiro que fixen foi poñerme ben para que me dera outro. Casaron polo civil o 22 de agosto de 1983. Hola, Carlos. No, si queres non fales, Carlos, prométoche que eu non sabía nada disto, Pero este é o meu Carliños, O meu queridísimo cociñeiro. Tremendo. Pasa un apuro neste momento. E despois da primeira vez no 83, volveron casar nas bodas de prata, 25 anos despois, pero desta pola igrexa. E foi unha boda preciosa, porque esta sí que foi desexada. A primeira tamén, pero non éramos un daquela. Pero ahora, aos 25 anos, é que somos unha sola persona. Que pasa, cariño? Que? Non levas unha bufanda? No, non levo nada. Fará frío. Onde? No, porque, mira, o abrigo ten cuello. Vale, eu non levo. No. Me vale. Sí. Pero normal. Sí. Muy normal.